está claro que a cooperación é beneficiosa. Haberá situacións nas que non o sexa. É unha primeira parte do que nos dedicamos nós, plantexar problemas específicos, moito máis grandes que estes, e ver se sempre esa cooperación é beneficiosa. Unha vez que estudiamos eso, plantexamos como repartir estes 4.500 entre María, Xoán e Lucía, tendo en conta todas as posibles organizacións que poden formar entre eles tres. ¿Sí? Neste caso, pues son poucas coalicións as que se forman, pero cando temos un número máis grande de xogadores, de axentes no problema, vemos que isto se nos complica, se nos sale de mal. Vale? Entonces, vamos a plantexar algunhas reglas de reparto. Veredes que algunhas son bastante naturais e sinxelas. O primeiro que se nos ocurriría sería repartir os 4.500 euros a pachas. ¿Sí? Hai 3 persoas, eu collo 4.500, divido entre 3 e sei que lle tocan 1.500 euros a cada un polas súas vacacións. Todos estarán contentos? Non, porque María dirá, bueno, eu para pagar 1.500 e ter que aguantar a Xoán e a Lucía, que ao mellor me caen un pouco mal, prefiero ir só. Non? Claro, Xoán e Lucía neste caso están aforrando, porque dos 2.600 que eles sós terían como gasto, Xoán aforra 100 euros e Lucía aforra 400. ¿Sí? Isto é o que chamamos regra igualitaria, ten unha serie de propiedades, pero eso depende un pouco do criterio da persoa que decida. Vale? Nesto, na teoría de xogos tampouco é unha ciencia exacta, porque sempre podes justificar un reparto en función do que a ti te interese. E neso, tamén temos unha segunda tarefa, intentar justificar os nosos repartos. Vale? Claro, podo plantexar outro tipo de reglas, proporcional, ¿sí? Vexo que se reparto os 4.500 na proporción dos 1.500 que pagaría María cando vamos separado, bueno, sei que lle toca 1.350, vale? Dos 4.500, Xoán tería que pagar 1.440 e Lucía tería que pagar 1.710. ¿Sí? Neste caso, bueno, parece que todos saen ganando, uns máis que outros, frente aos seus costes individuales, non? Bueno, aquí queda un pouco na decisión de María, Xoán e de Lucía de acordar se isto é o que lle interesa a todos. Vale? Entonces, claro, isto con un exemplo pequeno é relativamente fácil de interpretar. Hai propiedades, como vos digo, teóricas que se estudian, vale, que justifican a utilización de cada unha destas regras. Son regras que, como vedes, ao final podes estar aplicando vos no vosso día a día. A proporcional, home, tedes que ser bastante quisquilloso para aplicala, pero, por exemplo, a igualitaria é algo que podemos facer todos no noso día a día. E estades, por tanto, xogando. ¿Sí? Pero decíamos tamén, cando facía o percorrido histórico, que aparecía Shapley e Roth, non? Pois unha das solucións máis importantes da teoría de xogos cooperativos é a proporcionada por Shapley. Shapley foi capaz de probar un resultado teórico, unha fórmula específica para repartir ese VDN, bueno, pois unha fórmula bastante complexa, pero que ao final, aplicado sobre este exemplo, vemos que este é o reparto que nos proporciona. ¿Sí? María teria que pagar 1.166 euros cando operan todos, 1.966 Xoán e 2.066 para Lucía. E como vos decía, cada unha destas solucións vai amparada por unha colección de propiedades que se supoñen para esa regla. En concreto, o valor de Shapley fala do criterio de xustiza. ¿Sí? O que é xusto e o que non é xusto. Credes que Lucía agora vai a creer que é xusto o que lle otorga o valor de Shapley? Non, porque 2.900 aquí probablemente a Lucía lle interesará ir só, vale? Nese caso, a solución que nos proporciona o valor de Shapley dice que é xusta, bueno, a interpretación de cada quen, vale? Entón, hai que ter cuidado moitas veces como se plantexan este tipo de repartos, ¿sí? Bueno, a partir de agora, se entendestes un pouco como vai o tema, vamos a falar de aplicacións. Aplicacións da vida real, aplicacións que tedes no vosso día a día, ¿sí? E que probablemente non sepades que se está aplicando a teoría de xogos cando realmente si se fala. O primeiro dos problemas é un problema de bancarrota, ¿sí? Quebra unha empresa e quero recuperar o que invertiu, ¿sí? Bueno, nese caso, eu podo definir o que é o problema de bancarrota, que é cando quero repartir algo que non me chega para cubrir o que todos reclaman. Se teño un conxunto de individuos, cada un reclamará unha porcentaxe ou unha cantidade dun total que non chega para todos, non?
Ese todo é o que eu lle chamo Estado, sí? E o Estado vese claramente que é menor que a suma das demandas de todos os xogadores, non? Entón, é o que vou a plantexar é o que é un xogo de bancarrota. Ten unha fórmula específica que cada grupo recibirá do que queda cando os seus xogadores, cando non se consideran os xogadores desa coalición. Reparten ou outorgan ese xogo algo si queda do Estado, unha vez que os que non están en ese apareceron polo medio, non? Bueno, probablemente que a empresa non o vexades claro, pero, non sei que hora é, pero case as trepiñas van facendo ruído. O problema de bancarrota tamén se pode plantexar cando falamos de repartir unha tarta, sí? Temos unha tarta de chocolate que sabemos que ten 465 kilocalorías, non? Pero ahora María, Xoán e Lucía, que están aí planificando a viaxe, saben que, en concreto, María precisa de 250 kilocalorías, Xoán 290 e Lucía 270. Chega a tarde para cubrir as necesidades de María, Xoán e Lucía? Non, as 465 kilocalorías non dan para todo, vale? O problema chamábamos de bancarrota, por non chamar de pastel, porque aquí estamos aplicando un problema de bancarrota. ¿Sí? Temos que repartir a tarta en función do que María, Xoán e Lucía precisan, e non chega para todos, non? Entón, aí as solucións como a igualitaria, a que vimos antes, o valor de Shapley, outorgan solucións específicas que neste contexto tamén teñen propiedades interesantes, vale? Na versión apetitosa do problema da banca. ¿Sí? Bueno, podedes decir, vaya chiste, vaya tontería, pois teño que dicir que este traballo foi publicado polos, ao mellor aquí os profes de mates, falábame antes de Ignacio García Jurado, foi investigado por ele, o problema da tarta de chocolate, como dividir as kilocalorías dunha tarta de chocolate entre os asistentes, non? Bueno, moitos e moitas de nós, agora que virá Semana Santa, ao mellor colledes algún avión para viaxar, sí? Avión, tren ou coche, eso ten un coste, sí? Hai que pagar polos servicios prestados. A pista do aeroporto ten un coste de mantemento, quen a paga, sí? Pois as aerolíneas teñen que pagar unha cantidade polos servicios que usan, non? Bueno, aquí vai a depender moito de algo importante. O tamaño do avión influe. Pensade que un avión pequeno vai a necesitar menos metros de rodaxe para poder aterrizar ou despegar, sí? Un avión máis grande, un destos que vai a Emiratos Árabes, un bicharraco destos necesita o mellor toda a pista do aeroporto de Barajas para despegar ou aterrizar, non? Bueno, quen vai a pagar máis? Quen credes que ten que pagar máis? O avión grande ou o avión pequeno? Supónse, non? Esperemos que sea así, non? Bueno, necesitan máis longitude de pista e, polo tanto, supónse que nos gastos que haxa que pagar polo mantemento desas pistas teñan que abonar máis cantidade, non? E o que vou a definir aquí é un xogo, o xogo do aeroporto. Antes chamaba de bancarrota, agora, como o problema clásico se estudiou para un aeroporto, xogo de bancarrota. Xogo cos costes. E a cada posible grupo de avións, o que llegou a asignar é o coste do trozo de pista máis largo que precisa ese grupo de avións. Se teño un avión grande ou pequeno, pois terá asociado a cooperación deses dous avións pois o coste da pista máis larga. De novo, o reparto dos costes é un problema interesante que nos leva a plantexar tarifas de mantemento dun aeroporto, non? Noutro contexto, esas solucións tamén nos levan a plantexar a medir o poder de partidos nun Parlamento, sí? Sabedes que, ao final, por resultado como as eleccións, tradúcense nun número de escaños, que cada partido ten un Parlamento. Eu quero medir a capacidade de influencia que ten un partido nunha votación. A primeira intuición que nos leva é cada partido, canto máis grande sexa, máis poder terá. Bueno, non sempre é así. Eu sei que as configuracións parlamentarias, con número de escaños que ten cada partido, bueno, pois o que me interesa é que un grupo de partidos sexa capaz de aprobar leis. ¿Sí? Entón, eu vou a medir a capacidade que ten cada partido de contribuir a aprobar unha lei. Como fago? O que vou a facer é definir agora outro xogo, que vai a coller cada grupo de partidos e asignarlle un cando os seus escaños superen a maioría parlamentaria, ou cero,
noutro caso. Entonces, vou a unha época na que houve bastantes eleccións e había bastante debate sobre que partidos gañaban, bueno, podían acadar maiorías absolutas, non? Entonces, naquele momento, con os resultados das eleccións de decembro de 2015, eu podo pensar na coalición de PP-PSOE, que sumaban 213 diputados. A maioría parlamentaria en España está en 275. 213, claramente, é maior que o que se impón como maioría, non? Bueno, pois nese caso, o valor desa coalición sería 1. ¿Sí? Sin embargo, cando falaban de que PP e Ciudadanos pudiesen formar goberno, vese que, en termos dun xogo, ¿sí? Esa coalición recibiría un 0, porque non é capaz por sí só de aprobar leis, non? Bueno, pois a mí o que me vai interesar é medir as diferentes contribucións. A contribución no sentido de facer gañador. Eu se penso no PP-PSOE, se teño o PP só e o PSOE se une, o PSOE faría gañador ao PP. Vale? Cando chegan a un acordo para aprobar unha lei. Cando fai PP e Ciudadanos, nese caso, Ciudadanos non sería decisivo para o PP. ¿Sí? Entón, neso é no que nos centramos, non? Pensamos no caso de dous partidos, pero podemos pensar en coalicións de calquera número de partidos, sempre cando teñan en conta o número de escanos. Non temos que contar, medir o número de veces que un partido fai unha coalición perdedora en gañadora. ¿Sí? Pódese medir o índice de poder dos partidos, pero eu isto podo leválo a algo máis terrenal. ¿Sí? Estades fartos de oír nas noticias que este xogador págase non sei cantos millóns. Por qué? Bueno, porque ao final se valora o seu rendemento de alguna maneira, non? Eu quero medir, por exemplo, cal é a xogadora máis eficiente dun partido de fútbol, non? E podo ver así quen é a mellor valorada dentro dun equipo, non? Entonces, aquí tamén podemos aplicar a teoría de xogos, e podemos aplicar nun sentido similar ao dos partidos políticos. Quero ver cal é a xogadora máis importante. Eso, ao final, tradúcese en cousas terrenais, como vos dicía, no traspaso de xogadores, na fichaxe que involucra múltiples grandes cantidades de diñeiro, non? Bueno, pois aí vamos a ter bastante campo, non? En concreto, últimamente, eu personalmente analicei a rede do Partido de España contra Portugal no Mundial de Rusia de 2018 usando a teoría de xogos. Construín esta rede. É unha rede que ao final vedes que aparecen aí os xogadores do partido, pero que non aparecen todos porque creo que algún apareceu nos últimos minutos, ¿sí? Pero sí que contei o número de pases efectivos que cada un deles facía e cada unha destas liñas o que me vai a marcar, ¿sí? Son as conexións de pases. É dicir, Iniesta, con Isco, pois ten unha serie de pases efectivos. Iniesta tiña 61, pero vedes a cantidade de liñas que salen de Iniesta. Eu toda esta información vou a ter que modelar, usar un xogo de novo para intentar valorar a coalición de xogadores que eu teño sobre a miña rede, tendo en conta os pases efectivos que fan a nivel individual e tamén as conexións entre eles. Ao final, eu vou a medir en VDS a efectividade, usando unha fórmula específica, da coalición de xogadores que están en ese. Claro, o mesmo tempo que eu facía nos partidos, ao final, cando penso no que contribúe un xogador a unha coalición que me ven dada, estou medindo a efectividade que ese xogador lle aporta á coalición. Entón, a mí o que me interesa é calcular este tipo de cantidades, non? A contribución de cada xogador a coalicións xa existentes, non? Entón, aí de novo, as solucións específicas da teoría de xogos pois tamén nos aportan bastante información, non? Bueno, non o teño aquí, pero solamente por curiosidade decirvos que o porteiro salía de último. Sí, medio resultado, este tamén podedes entender por qué. Vale. E de onde ven a análise de redes de fútbol? Vos non nacerades cando houve estes atentados en Nova York, ¿sí? Pero no OCS, cuando había unha rede terrorista que se organizou secuestrando avións, que espetou os avións contra as Torres Xemelas e acabaron caendo, non? Bueno, pois isto, a análise de redes de fútbol ven un pouco na liña da análise de redes terroristas, vale?
Redes terroristas, donde a teoría de xogos nos permite facer un estudio de que terrorista é o máis relevante dentro dunha rede para enfocar os nosos esforzos económicos e de vixianza sobre ele. Vale, identificar cal é o cabecilla da miña rede terrorista. Así a policía ten control sobre ele, no momento en que o descabeza, a rede terrorista vai ao traste. ¿Sí? Pois isto é un pouco a idea que fixemos nesta liña para intentar outorgar outro tipo de ferramentas ao servicio de vixianza, non? En este caso, o que fixemos foi analizar a rede do 11S, que vedes aí unha colección de terroristas, a metade deles morreron nos atentados, outros están detidos, ¿sí? Pero que valoramos sobre todo as conexións que había entre eles. Se tiña conexións familiares, conexións con Siria, conexións con outro tipo de situacións, vale? Pero ao final o que vamos a medir é o valor da cooperación do grupo de terroristas, ¿sí? Entón, nese caso, pois, a solución que buscamos tamén é unha medida da contribución do xogador a cada un dos posibles grupos, non? Entón, claro, hasta aquí era medida da capacidade de facer algo, pero a teoría de xogos tamén se ve en outros contextos, vale? No contexto, por exemplo, logístico, ¿sí? Seguramente que moitos e moitas de vós ides a calquera cadea de roupa que tedes pola cidade, ides a unha tenda e vos din que non teño este talle para vos, non? Ao mellor teño que chamar a outra tenda para ver se está aí, non? Iso é que non están facendo un stock adecuado dos seus produtos, non? En ese caso, a teoría de xogos tamén é unha vía para poder organizarse de maneira máis eficiente, non? Entón, ese tipo de situacións xorde cando temos que xestionar o inventario, e o inventario non é máis que a cantidade de produto que hai que almacenar nos nosos almacenes nun instante de tempo. Un inventario que provén dun proveedor externo, ¿sí? É que temos que darle salida polos axentes que nos lo reclaman, non? Entón, bueno, se transformas en forma de pedidos ao proveedor, a través da demanda, e enlazas un pouco coa teoría de inventarios, ¿sí? É unha teoría tamén dentro da investigación operativa que se dedica sobre todo a optimizar os recursos almacenados, non? Entón, o modelo máis básico que aparece no ámbito económico é o modelo EOQ, que ten unhas fórmulas bastante sencillas, que non son nada do outro mundo, que teñen en conta a demanda que hai que cubrir un determinado produto para un certo axente, o coste dun novo pedido, ¿sí? O custo de almacenalo nos seus almacéns, e a cantidade de inventario que é a incógnita do noso problema. Eu quero saber canto teño que cobrar no proveedor externo, non? Vale, pois aí hai fórmulas específicas que determinan o coste dun determinado cantidade de pedido que teño que optimizar, non? A optimizar en que sentido? Pois usando cousas que probablemente, se non vistes de momento, vades a ver antes de segundo de bacharelato. Seguro que falastes do concepto de derivada en algún momento, ¿sí? Buscar o máximo ou o mínimo dunha función. Non sei, agora xa me perdo un pouco cos temarios, pero por aí debedes andar, se non andades moi longe. Vale? Entón, ao final, eu que estou facendo usando estas fórmulas é usando o QSUBI como incógnita. É unha fórmula, unha función dunha única variable real. Entón, estou buscando cal é o valor do QSUBI que me indica eso, non? Bueno, no momento que meto a teoría de xogos, o que me di é que todas as empresas que aparecen dentro do grupo teñen que coordinarse para pedir un único pedido conxunto, á vez, para que chegue directamente a ese grupo de empresas, ¿sí? Entón, eso tradúcese na definición dun xogo e a definición de reglas específicas para o contexto de inventarios no que estamos, non? Entón, hai que pensar como repartilos. En ese caso, os xogos proporcionamos unha medida de reparto de costes usando o valor de Schaffner xusto, non? Usando a regla igualitaria, ¿sí? Ou cousas polo estilo, non? E xa para ir acabando, seguro que vos estades facendo a pregunta de falta moito, que teño presa, non? Bueno, esa situación xorde en moitos contextos. Contextos como que ao mellor o que viven os vosos profes aquí. Non sei cantas fotocopiadoras tedes no centro, pero tedes, non hai colas. Non hai colas, vale, pero imaginade que tedes unha única impresora que estades ahora nas evaluacións, ou creo que xa estuvestes, non sei como anda tamén o calendario, pero que vos encontrades 4 profes na cola, ¿sí? Bueno, vades a ter penalizacións por tempo de espera. Eu sei que a señora López vai a ter unha penalización dunha unidade monetaria por hora, de 10 unidades por hora de costo o señor Pérez que está na cola,
8 a señora García por cada hora que espera e 3 por cada hora que espera o señor Rodríguez. Se temos en conta esta orde da cola, fixaremos. A señora López tarda 1 hora en sair, ¿sí? Entonces, ese coste para a señora López vai ser de 1 por 1. Pero, sin embargo, o señor Pérez vai a ter que estar na cola a hora que estuvo a señora López máis os 5 que está o señor Pérez. E tiña unha penalización de 10. Tocar eso vai incrementar nesta cantidad de coste. Cando vou a señora García tuvo que esperar a que acabara a señora López e a señora Pérez. ¿Sí? E, polo tanto, o tempo de espera será 1 máis 5 máis os 6 que lle leva a acabar a ela. E así para todos. Ao final, por cada unha das ordes que temos posibles para os 4 profes, teremos un coste. ¿Sí? Con respecto á orde de chegada, vemos claramente que cando reordenamos a posición dos nosos profes, estamos aforrando. Bueno, pois eu teño que buscar en primeiro lugar cal é a orde óptima para esos profes. Bueno, pois eso é un dos problemas abertos que aparecen na teoría de xogos, nos traballos, nos problemas de secuenciación, e conta con moitas aplicacións, por exemplo, de industria. Pensade nunha cadea de produción. Ides a Citroën de Vigo, están saindo coches a partir dunha máquina, bueno, pues diferentes pezas terán diferentes tempos de procesado. ¿No? Entón, neste caso concreto, tendo en conta os costes que son unha función lineal, non hai problema, pero no momento que metedes outras funcións, isto desmadras. Entón, a eso estou traballando estes días. Veño agora de facer unhas contas aí que saliron mal, esperemos que a semana que ven se retomen con máis éxito. ¿No? Pero o primeiro que temos que facer é calcular a orde óptima deses traballos para minimizar os costes. E unha vez que temos eses costes mínimos, temos que repartilos entre todos. ¿No? Entón, no coste lineal, aparecen os criterios de urxencia. Vale? Vos entenderedes que canto máis urxente sexa algo, terá que ser procesado antes. Bueno, pues, defines a medida de urxencia desa maneira que aparece aí. Sábese que a orde óptima de procesado será a orde decrecente desas urxencias que aparecen. ¿No? E, polo tanto, aparecen os xogos de secuenciación, non? Resultantes de medir os aforros que se acaban ao reordenar os traballos. ¿No? Nese caso, as solucións tamén son bastante importantes para traballar. ¿No? Entón, o que fixamos ao longo destas diapositivas, bueno, ainda que non nos metemos en grandes profundidades, simplemente foi presentar por diferentes situacións que compartían varios elementos en común. ¿No? Pensade no reparto de poder dos partidos, no reparto dos costes da xestión de inventario, ou, por exemplo, nos repartos que resultan de aforrar despois de dar posicións na cola da fotocopiadora. ¿No? Todas elas teñen elementos en común que, como digo, son a definición de reglas do reparto deses costes ou beneficios xerados desa cooperación. E para eso, os resultados propios da teoría de xogos e outros que coñecemos da vida real, como vimos a regla igualitaria, por exemplo, pois a veces resultan de utilidade. ¿No? E a pregunta que queda agora é: resulta sempre beneficiosa a cooperación? Pois xa vos digo que non, a pesar de que nos digan sempre que temos que cooperar. É un pouco máis que teño que contarvos. Se tedes algunha pregunta ou algunha cousa que contarme, pois estou aberto a actividades. Dime. En que exemplos de casos harías ti de casos nos que non compensa cooperar? Pois mira, hai problemas de inventario nos que non sempre resulta beneficioso a cooperación. Ti no momento en que deixas que a empresa entre en stock, xa estropeaches o problema da cooperación, por exemplo. A maioría dos problemas son non beneficiosos en termos da cooperación. Hai que ter moito ollo para encontrar problemas onde realmente sexa beneficioso. ¿Sí?
Acabó. Buen día. Por ejemplo, repartir ahí. Pero bueno, ahí por favor, nos levantamos, vamos a clase. No se puede comer en el salón de actos.